O futuro da mancomunidade do Salnés continúa pendente do Concello de Meaño. Dende a formación independente da vila insisten en que a votación para a elección dos membros do ente comarcal non foi legal. Por iso, recorrerán a decisión da xuíza de suspender as medidas cautelares que paralizaban a celebración do Pleno de Constitución. Evidentemente, unha mancomunidade constituída con un presidente ou outro presidente con uns vocais ou outros vocais, as decisións poden ser diferentes e vamos a tratar de argumentala. En un principio, a día de hoxe, pois presentaremos esa alegación contra esa medida sin tendo en conta que non nos entrou no fondo da cuestión, que o fondo da cuestión é que se faga a votación, pedimos que se faga a votación a man alzada. Dende a formación insisten en continuar con esta reclamación porque consideran que a votación secreta de Meaño non reflexa o que votaron os veciños. Nos queremos defender os intereses de Meaño e, sobre todo, que salga reflejado dende Meaño o que os concelleiros opinan. Aspérez asegura que de repetirse as eleccións retirarían a denuncia. Tamén abriu a porta a un posible acordo co PSOE. Nos mañán se hai unha votación a man alzada, retiramos as denuncias. E máis, nos si chegamos a un pacto de progreso que entendemos que é natural, e máis agora co que está pasando a maiores en Meaño, retiramos incluso as denuncias e apoyaríamos a Marta Giraldez como presidenta da mancomunidade. Dixémolo públicamente, mantemos públicamente que esas denuncias serían retiradas para facilitar todo ese proceso de constitución da mancomunidade. O líder de Meaño Independiente non quixo valorar a expulsión de Carlos Vietes do Partido Popular. Lamenta que o goberno da vila estea máis pendente doutros asuntos que das preocupacións dos veciños. E toda esa xente que o defendeu e que foi ali mostrando ese apoio a Carlos Vietes é a xente a aquela hora desautorizou. Evidentemente tomaron as medidas internas que eles queren que deben tomar e nós neso o único que esperamos é que non siga afectando a un goberno meaño que está máis preocupado cada pleno de que van a votar, que non van a votar, que se van poñer de acordo, que non se van poñer de acordo, que realmente levar a cabo medidas que son necesarias en Meaño. Aspérez tamén criticou ao PSOE da localidade por apoiar incondicionalmente ao Partido Popular, lamentando que na vila estean dándose pactos escuros e enganando aos veciños.